Ola, pequenos. Bueno, quería deixarvos unhas pinceladas sobre a idade contemporánea, vale? Xa vos deixo bastantes vídeos aí onde podedes ver vídeos sobre a Revolución Industrial, a Revolución Francesa e todo o que rodeou un pouquiño a situación económico e política, os cambios políticos e económicos que tuveron lugar nesta primeira parte da idade contemporánea, vale? Eu quixera dicirvos que a idade contemporánea é un período de tempo que transcurre desde o que se pode chamar a caída do antigo régimen, que se chamábase que é así, aqueles regímenes autoritarios e absolutistas que había no século XVII. En Europa estamos falando. E entonces, a partir de aí, do século XVIII, hasta máis ou menos a actualidade, pois poderíamos considerar a idade contemporánea, vale? No PowerPoint que eu vos deixei, aparece ben, isto bastante ben explicado, todo este recorrido da idade contemporánea. Pero eu quería facer tamén así unha pouquiña exposición. Ben, deixábamos, acordadvos que quedábamos na idade moderna a principios do século XVII, do século XVIII, en 1700 e pico, coa Guerra de Sucesión española, cando Carlos II morre sin deixar descendencia, entonces ábrese un proceso de guerra por a súa sucesión, e entrou, como ele estaba casado cunha da Casa dos Borbóns de Francia, pois o rei daquela en Francia, que era un absolutista, que era Luís XIV, quixo colocar no reinado de España a un Borbón. Entonces entrou de rei en España, porque ganaron a Guerra de Sucesión, ganaron os Borbóns, entrou a gobernar un Borbón que se chamaba Felipe e gobernou como Felipe V, non? En esa guerra que finalizou en 1713 co Tratado de Utrecht, donde España perdeu a maior parte das posesións que tiña aínda, que perduraban aínda daquele imperio que fora España no século XVI, sobre todo, e perdeu esas posesións polo Tratado de Utrecht, porque nesa guerra, aínda que foi unha guerra de sucesión española, tamén se mostraron partícipes, pois por un lado Gran Bretaña, que apoiaba, non quería que Francia tuvera un protagonismo, entonces apoiaba a Casa de Austria para que entrara a gobernar continuara un da Casa de Austria, porque recordemos que Carlos II foi o último rei Austria que houbo en España. Ben, pois en 1713 entra Felipe V a gobernar. Despois de Felipe V, durante todo o que é ese século XVIII, gobernou en España baixo o absolutismo, igual que se gobernaba pois en Francia, e gobernou Carlos II, Carlos III, Carlos IV, que Carlos IV gobernou entre 1788 e 1808, vale? Ben, que pasou en este momento? Bueno, pois estamos no século XVIII. Entonces, no século XVIII é o século grande das dúas grandes revolucións que houve, tres, diría eu. Porque inicialmente houve unha revolución que parece que non conta para nada, que non se estudia, solamente se estudia en anos posteriores, que é a configuración de Estados Unidos como propio país, vale? Xuntáronse unhas colonias que daquela dependían de Inglaterra, entonces xuntáronse entre todas, firmaron un documento de independencia. Entonces eso deu lugar á independencia de Estados Unidos con respecto da coroa británica. E en Europa pasou tres cuartos do mismo. En primeiro lugar estuvo lugar a Revolución Industrial. E isto é despois a Revolución Francesa, unhas a continuación das outras prácticamente. Que pasaba? Pois isto levou consigo que este tipo de revolucións industriales tamén levou consigo revolucións sociais, cambios políticos, cambios económicos, cambios demográficos e todo. A población mundial multiplicouse por 7 en pouco tempo, vale?
houve moitos movimentos sociais en distintos sitios do mundo. Por exemplo, está neste momento o movimento da Ilustración, os grandes pensadores donde puñían por encima de todo a razón, a capacidade de razonamiento das persoas e unha serie de principios que se basaban na seguridade, na igualdade xurídica e na liberdade, vale? Por lo tanto, procurábase, había estas revolucións, estes sentires que iban xurdindo, loitar por esos dereitos, por esa igualdade de dereitos. Tamén houve, a nivel tecnolóxico, que pasou? Houve unha gran revolución. Recordamos que hasta ese momento as sociedades eran moi agrarias, había unha agricultura que, se vos acordades do que estudiamos, tan solo con Carlos III foi desenvolvida un pouquiño e todo eso, e a propia industria en España tamén. Bueno, pois deu lugar a unha revolución, unha gran revolución industrial coa aparición da máquina de vapor. Que pasaba con isto? O que facían era que co vapor de auga que se producía queimando carbón nas caldeiras, ese vapor de auga movía outras máquinas que facían traballo que antes non había maneira de facer, vale? Entonces, quentaban enormes caldeiras de auga e aproveitando ese vapor de auga, pois obtían enerxía, o que se chama enerxía en movimento. Isto deu lugar a que se utilizara nas fábricas textiles, nas grandes fábricas textiles. En España, por exemplo, na zona de Cataluña. Por eso se industrializou moi pronto e con gran agilidade toda esa zona do textil. E tamén se utilizou para as grandes comunicacións, como eran a través dos trenes e dos barcos. Posteriormente apareceu o ferrocarril, que deu lugar o ferrocarril foi se estendendo aos distintos puntos da nosa xeografía, vale? E isto todo marcou unha época moi importante, todo o que é o século XVIII. O século XVIII chamase o século das revolucións, porque apareceron estas revolucións. A Revolución Industrial, a Revolución Francesa en 1789 e a Revolución, digamos, a Revolución en Estados Unidos é onde as 1787 puxose a primeira pedra para crear ese país, non? Ca independización das colonias británicas da corona. Ben, pois os ilustrados, que eran os grandes pensadores que había naquela época, dous deles moi importantes eran franceses, que eran Montesquieu e Rousseau, que eran pensadores ilustrados que poñían por diante a igualdade de dereitos e a liberdade das persoas, non? Entonces, estos foron os principios básicos da Ilustración que loitaron por eles en Francia. Ben, pois, con estas ideas tuvo lugar a Revolución Francesa. Ben, como é que tiña lugar a Revolución Francesa? A Revolución Francesa, en 1789, reinaba en Francia Luís XVI. Entón, recordamos que estamos baixo un régimen absolutista onde a sociedade estaba establecida en estamentos, acordadevos, a nobleza, os ricos, a aristocracia e o clero, e por debaixo estaba o pueblo llano que non tiña absolutamente ningún tipo de dereito, que estaba esclavizados e todo. Ben, coa aparición do que era a Revolución Industrial foron aparecendo pequenos comerciantes, pequenos burgueses que xa se iban colocando e estaban aparecendo como a incipiente clase media. O pueblo estaba avasallado, entonces a Revolución Francesa, con estos criterios, estos principios que os pensadores da Ilustración lles estaban comunicando a toda a sociedade, pois levantouse contra o goberno, contra o sistema de goberno que había. E entonces fixeron o que se chama como a toma da Bastilla, derrocaron o goberno absolutista que de Luís XVI e instauraron unha declaración de dereitos que era como unha constitución. Entonces, Francia declararon como unha república, unha nación de cidadáns con dereitos, con eso estableceron as bases para un goberno democrático en Francia en forma de república. E iso deu lugar
ao que posteriormente podemos disfrutar agora que ter gobernos democráticos, vale? Se non fora a Revolución Francesa, pois non se houbera roto ese goberno absolutista e dar lugar a gobernos democráticos, de corte democrático, vale? Montesquieu que viña a dicir é que os poderes non podía ser absoluto, todos os poderes estar baixo unha mesma persona, tiñan que estar separados. Entonces tiña que haber un poder que elegían os cidadáns, que era o poder legislativo, tiña que haber outro poder que era o que ejecutaba as normas, que é o poder executivo, o que se chama os gobernos, os gobernantes, e tiña que haber outro poder que despois se chamou o poder xudicial, que era que a xusticia tiña que ser independente, vale? Non tiña que depender nin do poder xudicial nin do poder executivo. Polo tanto, a Revolución Francesa marcou un paso moi importante no desenvolvemento social da época, vale? E para o futuro. Polo tanto, eso trouxo consigo moitas cousas positivas. Pero non todo era bon, porque tamén había a Revolución Industrial trouxo consigo desigualdades entre unhas clases e outras, entre moitas horas de traballo. Houbo, ao principio, a ocupación, ocupaban os pequenos os pequenos e as pequenas a traballar tamén nas fábricas. Entonces había certo tipo de esclavizamento, de esclavitude para con estas persoas que non había tampouco non tiñan capacidade para tomar decisións. Por lo tanto, contra isto tamén se levantou o povo, entonces foi cando os propios traballadores se empezaron a organizar e crearon plataformas e reivindicaban as melloras dos seus dereitos laborais, etc. Non? Entonces, aí foise constituindo unha nova clase social. Entonces, pasamos do que era unha clase social en forma de estamentos, unha sociedade establecida en estamentos, a unha sociedade dividida en clases, vale? En clases sociais, que por arriba estarían, pois, digamos, os máis ricos, os que máis teñen, por abaixo a xente máis pobre, e no medio iba aparecendo unha clase media que eran aqueles pequenos burgueses, que os pequenos comerciantes, pois que tiñan pequenas fábricas, que tiñan pequenos obreiros a seu cargo e todo eso. E estaba o proletariado, que era a nova clase obreira, era a clase obreira, os que traballaban nas fábricas, vale? E, pois, eran os siguientes da clase media que iban progresando. E que se establecía como mecanismo destas clases que non eran cerradas como os estamentos da Idade Media, sino que eran abertas, eran unha persona que inicialmente podería estar nunha clase baixa porque non tiña recursos económicos, pois co seu traballo, cas súas estudios, coa súa formación, iba escalando posicións nesa sociedade e iba pasando a outras clases sociales. É o que se chama clases sociales abertas. Por qué? Porque en función da súa disponibilidade económica e cultural iba subindo e modificando o seu estatus social nese estrato social que había nesa época, que se establecía nesa época. Ben, todo isto da Revolución trouxo moitas cousas, moita violencia tamén e todo eso. Eso vadelo estudiar e vadelo ver vos no traballiño que tedes que facer sobre a Revolución Francesa e a Revolución Industrial tamén, vale? Pero eu quería que tuverades tamén así un pouquiño de todo eso, vale? Que lle pasou a España entonces neste tempo? Pois España neste tempo pillouna nun cambio, nunha guerra de independencia en 1808, que xa foi no século XIX. O século XIX, pois, vai nos dar para outro vídeo, vale? Que faremos despois, de acordo? Entón, hasta aquí a idade contemporánea do que era o século XVIII, das revolucións e todo eso. Espero que algunhas cousiñas vos queden aquí, que vos dixen cousas que non aparecen ao mellor nos outros apuntamentos que temos feito, vale? Bueno, pois, ánimo, a repasar isto outra vez, vale? Veña.